Vamos a dar la bienvenida para el acto de inauguración al señor presidente de la Xunta, don Alberto Núñez Feijóo, y a la conselleira do Medio Rural, doña Ángeles Vázquez, acompañados del presidente, del vicepresidente y del secretario de club. Interviene, en primer lugar, el presidente del club, don José Ángel Blanco. Bos días a todos. Presidente da Xunta de Galicia, señora conselleira, autoridades, relatores e profesionales que hoxe compartirán os seus coñecementos e ideas connosco. Compañeiros e amigos gandeiros de Clun, benvidos todos á primeira xornada técnico-económica da cooperativa Clun, herdeira das distintas xornadas de formación celebradas nas cooperativas Feiraco, Irmandiños e Melisanto. Este é o segundo acto público dos socios de Cooperativas Lácteas Unidas. O primeiro celebrámolo fai 2 semanas na Cidade da Cultura coas nosas mulleres gandeiras, as que por primeira vez conviviron xuntas celebrando o Día Internacional da Muller. Pensamos que Cooperativas Unidas é o proxecto de presente e futuro que sinala o camiño para o sector lácteo galego. A unión dos gandeiros, o coñecemento, a eficiencia, competitividade, volume, innovación e internacionalización. Era un paso que tiñamos que dar, integrarnos pa ser máis fortes, para mellorar a nosa produción láctea e a rentabilidade das nosas explotacións. Sabíamos que era unha obligación ter unha maior dimensión para ser máis eficientes en toda a cadea de valor do leite. Levamos anos falando de dimensión e de integración. Traballamos durante moito tempo e fomos conformando o proxecto de Clun, que hoxe é unha realidade. 3.600 gandeiros, 400 millóns de litros de leite producidos, dos cales 152 millóns transformámolos nós. Desexo transmitirlles ao señor presidente da Xunta de Galicia e á conselleira do Medio Rural o noso maior agradecemento por presidir este acto. Sempre sentimos o apoio da Xunta de Galicia, indispensable para que Clun sexa unha realidade. Debemos dicir tamén que os partidos políticos, sindicatos e incluso os medios de comunicación nos transmitiron o seu apoio sin fisuras. Son conscientes de que o futuro do sector non está no individual, está no colectivo e con dimensión suficiente. Pero, sen dúbida, o apoio máis valioso que recibimos foi o dos compañeiros gandeiros socios de Clun, que co 97% dos seus votos demostraron a vontade dos nosos gandeiros de unirse, dando mostras da nosa responsabilidade e sentido do momento que nos tocou vivir, un mundo global e conectado donde calquera pode competir con nós, se non somos os millores, pero que tamén nos permite acceder a todos os mercados en calquer punto do mundo se os millores somos nós. Os 1000 gandeiros que hoxe reunimos aquí somos o mellor exemplo. Gracias, amigos, por asistir a estas primeiras xornadas técnico-económicas de Clun, que pretendemos que, por un lado, sexan un fomento do compañerismo, da unidade, de conocernos mellor, en fin, do cooperativismo, e, por outro lado, que todos os gandeiros saiamos de aquí con unhas ideas que poidamos aplicar nas nosas explotacións e que nos sirvan pa mellorar. Gracias de novo a todos, presidente, conselleira, relatores e amigos. Moitas gracias. Gracias, presidente. Interviene el señor presidente de la Xunta de Galicia, don Alberto Núñez Feijóo. Moitas grazas a todos, bos días. Moitísimas gracias en nome da conselleira e no meu propio por invitarnos a este acto importantísimo desde o punto de vista estratégico para o sector lácteo galego, importantísimo desde o punto de vista económico para Galicia, e sin dúbida un acto que reflicte que algo está mudando, que algo está mellorando e que estamos nunha situación que levamos traballando para conseguila. Vostedes, que son os protagonistas, e tamén o Goberno, que ten que seguir as decisións maioritarias da sociedade dende fai bastantes anos. Por eso agradecemos a invitación para compartir este momento co presidente, cos máximos responsables de esta fusión e tamén con todo o equipo directivo que está presente na sala, pero, por suposto, cos cooperativistas, en máis de 1000, que foron os verdadeiros artífices de que hoxe Galicia empece a falar, non só por ser a primeira comunidade autónoma produtora de leite de España, senón tamén por ter un músculo, desde o punto de vista de organización, desde o punto de vista económico, un músculo moi importante como é este proxecto CLUN. Ademais de poder saudarnos, hoxe o que quixéramos é facer algunha referencia sobre o pasado, algunha sobre o presente, pero sobre todo o importante, facer algunha reflexión sobre o futuro. Tanto os ponentes que hoxe se dan cita aquí, estaba falando unha persona que ten coñecemento, información e formación do que está ocurrindo en Europa neste ano 2017, o que ocurriu nos últimos anos, no que vai ocurrir no segundo semestre do 17, unha persona responsable no ámbito da Unión Europea, no ámbito de Bruxelas. E eu agradezo moito este tipo de actos porque ao final o importante é que todos teñamos a información, porque sin información non é posible acertar. Si temos unha información correcta, temos a materia prima necesaria para poder acertar nas decisións. Se temos unha información incompleta ou unha información sesgada, é evidente que non vamos en ningún caso a atopar o camiño axeitado. Queridos amigos, o primeiro que quixera decirvos é que nadie discute que hoxe Galicia é un país moderno desde o punto de vista económico. Un país moderno desde o punto de vista económico se ven a considerar aquel que a súa porcentaxe de aportación á riqueza que produce está baseado basicamente nos servizos, na industria e menos no sector primario. Pero quero decirvos que se Galicia hoxe é un país moderno, é grazas, entre outros, ao sector primario. O progreso da nosa terra non se debe soamente á modernización da súa industria. O progreso da nosa terra non se debe soamente á consolidación dos servizos. Hai un mérito fundamental tamén no agro, que foi ir mudando do minifundismo, da produción para autoconsumo, a un agro profesional, a un agro industrial, e un agro que sabe que ten que competir, e que ten que competir na zona de maior competencia do mundo, que é a Unión Europea. Aínda hoxe moitas veces se asigna ou se asocia o traballo no agro á resignación. Parece que caera un meigallo no agro e que non temos ningunha solución máis que ir marchando deste sector económico ata a súa desaparición. Eu o primeiro que quero dicir hoxe é que eso é unha gran equivocación. Estou seguro de que nesta sala hai moitos donos, moitas donas de explotacións que nas últimas décadas fixeron investimentos nas súas granxas, fixeron moito investimento no saneamento da súa cabana, incorporaches moita tecnoloxía e, polo tanto, hoxe temos que dicir que a produción láctea en Galicia está no récord histórico dende que temos estatísticas. Do mesmo xeito que a produción vitivinícola en Galicia hoxe está no número máximo de hectolitros dende que temos estatísticas. Polo tanto, o que vai desaparecendo é a xestión antigua para dar paso á nova xestión. E a nova xestión en calquera industria ten que ser eficiente ou non é xestión. Si non xestionamos con eficiencia, os competidores nos ganarán. Si xestionamos con eficiencia, competimos e podemos gañar, o decía o presidente de este proxecto. E por eso quixera trasladarvos o agradecemento en nome de toda Galicia polo que estades facendo e, sobre todo, polo que fixechedes nas últimas décadas. Son ben consciente de que iso non é suficiente. Non vai a vir o presidente da Xunta para dar as grazas polo que estuveches facendo nos últimos anos. Por qué? Porque este punto de encontro de hoxe non busca solamente poñer en valor o que se fixo no pasado. Este punto de encontro é preparar o futuro. Un futuro complexo, pero un futuro cheo de oportunidades e un futuro que ten moitas variables. Neste futuro quixera trasladarvos que, na nosa opinión, os gandeiros que estades aquí tedes boa parte do camiño andado. Primeiro, porque a vosa cooperativa superou a limitación de mirar ao veciño con receo ou desconfianza. Non hai ningunha industria que teña posibilidades de competir se é unha industria cativa, pequena, débil. As industrias que teñen capacidades de competir son aquelas industrias de tamaño medio ou grande, porque os competidores son grandes ou moi grandes. Por lo tanto, no voso caso, está asimilada a idea de que a unidade é moito mellor que a división. A produción de pensos a prezos máis competitivos se consigue con unidade. A maior fortaleza na negociación dos prezos se consigue con unidade. As fórmulas de descanso se consigue con unidade. E estos son simplemente exemplos de que a unidade é, desde o punto de vista económico, un grande valor e un gran activo. Pero decíamos ademais que estades mellor preparados por o futuro porque traballades activamente para situarvos nunha posición máis competitiva. E por iso estades hoxe aquí, porque estades convencidos de que podemos producir a menor prezo, con maior calidade e, polo tanto, ser máis rentables. A afirmación de que o lácteo está nunha encrucillada que precisa dunha actitude firme e decidida por parte de todos vós non admite disfraces de ningún tipo. Eu estou de acordo. O lácteo está nunha encrucillada. E está nunha encrucillada porque Europa está producindo máis leite que nunca e porque, en función das condicións climatolóxicas, cando chove na maior parte do mundo, as condicións fan que tamén noutras latitudes se produza máis leite. Por lo tanto, queridos amigos, isto supón unha encrucillada, pero non é unha encrucillada distinta ao sector da automoción, non é unha encrucillada distinta a outros sectores industriais, como o sector naval. Sabemos que os salarios en Asia son máis baixos que aquí, pero temos que competir con Asia para construir barcos, con Corea, con China, con Japón. Temos que competir co resto de Europa para construir automóviles. E agora, ademais, temos que competir con Portugal, con Marrocos, onde o prezo do salario hora home no ámbito da automoción é moito máis baixo que en España. Pero, sin embargo, estamos competindo con éxito. E, sin embargo, Galicia é unha das rexións no ámbito económico de maior producción de automóvil no mundo. Polo tanto, queridos amigos, somos quen, si nos organizamos, de competir, por suposto tamén no sector lácteo. O sector lácteo desta próxima década exixe que sexamos capaces de orientar as explotacións cara a un modelo sostible. E para iso, o volumen e a dimensión da explotación gandeira ten que ser axeitado, os forraxes e os prezos temos que conseguilo máis baratos, a man de obra ten que ser competitiva. Por qué? Porque estamos competindo cos holandeses, cos daneses, cos alemáns, cos franceses. E é evidente, queridos amigos, que a súa estructura territorial e a súa estructura de propiedade é máis favorable para baixar os custes de alimentación neses países que en Galicia. Hai que poñer, polo tanto, en valor a vosa valentía para facer e poñer en común ideas, para escoitar consellos e, despois de informarse e de formarse, tomar a mellor decisión. E tamén quero aproveitar esta alocución para que nos digades, ao Goberno, á conselleira e a min mesmo, que temos que facer, que é o que se necesita, que cuestións necesitades para poder competir cumplindo a legislación europea, a legislación nacional. É dicir, que temos que facer para facer compatible as vosas decisións coas medidas que temos que poñer en marcha na Administración autonómica sin alterar, por suposto, a legislación no ámbito da competencia e a legislación na que estamos todos sometidos. Nos últimos anos da profunda recesión económica entre o ano 2008 e o ano 2014 e 2015, aproveitamos para facer algunhas melloras legais desde o punto de vista estructural, que aínda vai a pasar tempo para concretarse. Aprobamos unha lei de estrutura agraria e aprobamos a primeira lei de montes de Galicia. Concretamos dentro das posibilidades legais a marca galega 100% e estuvemos traballando, que é a nosa obriga, nestos ámbitos estructurais. Primeiro, porque seguimos convencidos de que o rural sigue sendo a esencia de Galicia. E cando un país perde a súa esencia, perde o seu horizonte. Pero tamén porque ao longo dos últimos anos estamos percibindo que algo se está movendo no sector rural. Voume a referir a algúns datos. Cada vez hai máis mozos, hai máis mozas que están plantexando o seu interese crecente por vivir no ámbito do agro. Nos últimos 2 anos, cada día se crearon 25 empregos no sector rural, 25 empregos diarios. Só nos 100 primeiros días desta legislatura resolvemos favorablemente 580 expedientes de personas que queiren investir na modernización das súas granxas. E 618 mozos vanse a incorporar por primeira vez ao rural como mozos emprendedores, mozos que van a investir con axudas e incentivos da comunidade autónoma. A media nos últimos anos non chegaba a 200 mozos ao ano. Este ano 2016, máis de 600 mozos solicitaron incentivos para poder instalarse no rural. Por lo tanto, o que estamos é confirmando que algo se está movendo no rural galego e que hai algo que está movéndose en positivo. Queridos amigos, o noso deber é acompañar as persoas que queiran invertir no rural. Vamos a seguir facendo durante esta legislatura. Solo temos un límite, o cumprimento das leis. As leis de competencia, as leis europeas e as leis que nos afectan a todos. Quixemos estar hoxe aquí por moitos motivos, porque apoiamos e vamos a seguir apoiando a proxectos viables como Clun. Non temos ningunha dúbida de que si este proxecto se xestiona de forma axeitada, si os socios confían nos equipos directivos, e se os equipos directivos están á altura en profesionalidade, en honestidade e en rigor dos socios, este proxecto solamente pode gañar. Por eso, queridos amigos, estas iniciativas, con outras, ampliación de plantas de queixo neste momento en Vilalba, ou unha nova planta de transformación do leite en Curtis, que suporá nada máis e nada menos que a transformación de ata 400.000 toneladas do leite en Galicia, un 15-17% do total de produción láctea, supoñen, sin ningunha dúbida, grandes mensaxes, grandes novedades e, sobre todo, grandes oportunidades. Facémolo tamén cando somos a primeira comunidade autónoma que aprobamos os adiantos da política agraria común, 130 millóns de euros para 33.000 gandeiros. E facémolo cando somos a única comunidade autónoma de España que aprobou impostos cero para as terras, para comprar, para vender, para permutar calquer tipo de terra no sector rural galego. Non hai ningunha comunidade autónoma en España que teña este réximen impositivo e por eso, queridos amigos, nós vamos a seguir traballando. Mañá hai reunión do Consello da Xunta e mañá vamos a seguir aprobando cousas no rural. Un plan específico para fixar población no agro, dotado con 230 millóns de euros e con 23 medidas concretas para facilitar a industrialización do agro galego e para facilitar a supervivencia desde o punto de vista económico, desde o punto de vista social das personas que queren seguir vivindo do rural en Galicia. Amigas e amigos, algúns viron no campo galego a crónica dunha morte anunciada. Eu creo que descoñecen a enorme enerxía das nosas xentes. Hoxe, para finalizar, gustaríame dicirvos que a vosa pelexa non é unha pelexa en solitario, que somos perfectamente conscientes de que do mesmo xeito que tivemos éxito no sector de comercialización e transformación textil, do mesmo xeito que estamos tendo éxito no sector da automoción, do mesmo xeito que tivemos éxito no sector da pizarra, no sector da pedra, no mesmo xeito que somos o primeiro territorio de Europa e o segundo do mundo no sector da conserva, do mesmo xeito que estamos exportando e producindo viño de excelente calidade, do mesmo xeito podemos facer no ámbito lácteo, no ámbito da transformación do leite en Galicia. Por eso a vosa pelexa non vai a ser en solitario, e por eso vamos a escoitar as voces e os foros que se queran plantexar en Galicia. Cando se fala dunha Galicia rural e dunha Galicia urbana, estáse dicindo unha verdade a medias. Hai moi pouca xente en Galicia que non teña os seus alicerces no rural. E eu alégrome por eso. Porque no rural hai unhos valores que son imprescindibles para orientarse no mundo que nos toca vivir. Por eso, ou a maioría nacimos no rural, ou a maioría dos pais naceron no rural, ou, por suposto, a imensa maioría dos avós e das avoas naceron no rural. E aí temos a nosa forza. Convén non despistarse ao respecto. Galicia é unha terra rural e nós estamos orgullosos de selo. O 93% do territorio galego é rural. O 93%. Por lo tanto, queridos amigos, temos todavía moitas cousas por facer. Pero, como vostedes se poden imaginar, ver a máis de 3.000 gandeiros que en Galicia se puxeron de acordo para constituír unha cooperativa e transformar a materia prima, o leite. É, sin dúbida, un mensaxe moi claro de que Galicia está entendendo o que debe de facer. Amigos, en Ourense, en Pontevedra, en Lugo, cooperativas ourensanas Coren a conforman 6.000 cooperativistas. E les podo asegurar que para a provincia de Ourense, Coren é fundamental. Sería imposible ser a primeira cooperativa agrogandeira de Europa nunha provincia do interior como Ourense, se non fora porque 6.000 personas están de acordo para producir de forma conxunta, transformar de forma conxunta, comercializar de forma conxunta e seguir crecendo en distintas variedades, en distintos produtos e sendo un parte activa no mercado. Sigue habendo no mundo 7.000 millóns de consumidores. É certo que boa parte desos consumidores non son capaces de conseguir tres inxestas ao día, pero é certo que o mercado está aí e é certo, queridos amigos, que en Galicia sigue sendo unha gran productora do leite. Con vostedes, en Galicia ten máis futuro no sector lácteo. E por iso o que vimos a dicirlles a conselleira e máis eu, que están empezando un proxecto que non ten marcha atrás, que sería un fracaso clarísimo que este proxecto dese a volta e se desfixera, sin dúbida. Pero non só sería un fracaso dos 3.000 gandeiros, é dicir, de vostedes, sería un fracaso de país, sería un fracaso clarísimo. E en España neste momento o incremento do investimento no sector lácteo estáse trasladando para o noroeste, entre outras cousas porque están vendo que aquí nos estamos organizando, que aquí nos estamos profesionalizando e que tomamos boa nota da nosa capacidade instalada. Amigos, é certo que este inverno choveu pouco, menos mal que a primavera empezou mellor, pero na mentras chova, Galicia vai producir leite. O que temos é que ser capaces de producila a prezos axeitados e, ademais, o que temos que ser capaces é de transformala. E, por suposto, que temos que ser capaces é que a renta do gandeiro sexa unha renta digna para que haxa máis gandeiros no futuro, sin ningunha dúbida. Por eso, remato xa para dicirlles, por favor, non fallen, por favor, non se deixen levar por cuestións menores, pensen en grande para conseguir algo grande. Non poden vostedes fallar, Non podemos fallar e este proxecto é, sin dúbida, unha luz moi potente, un faro moi potente no sector gandeiro e moi concretamente no sector lácteo galego. E por eso o vimos a celebrar, e por iso nós vamos a seguir apoiando a CLUN. E eu o que lles digo é que vostedes están no certo, que o que acaban de facer é o que hai que facer, que non é posible un modelo distinto. E se me permiten citar a un expresidente da Xunta para acabar, decía de vez en cuando un expresidente que naceu en zonas leiteiras na Terra Chá, decía: xuntos imos a máis e divididos imos ao carallo. Moitas gracias. Muchas gracias al presidente de CLUN, vicepresidente y secretario, a la conselleira do Medio Rural y al señor presidente de la Xunta por acompañarnos en esta jornada.